Señora conselleira, si vostede cree ou quere que alguna parte do sector deste país confíe en vostedes, é necesario que fagan un mínimo de autocrítica. Non se pode estar falando dunha situación de catástrofe social no sector e que vostede diga que todo está ben feito. Como é posible que, se todo está ben feito, conselleiras serias, que tamén as hai neste país, nos trasladen que teñen un problema tremendo porque tiveron que destruir producción por este episodio? Como é posible que, se todo é tan perfecto como usted diga, conserveiros nos digan que a súa situación é de asfixia financeira e de apiques de peche por culpa desta situación? Pero claro, tamén é verdade que vostedes, desde a Consellería, políticas de extorsión saben facelas. E moitos deses non se atreven a decir o seu nombre, porque terán, en algún caso, contraprestacións de menos por parte da Consellería. Pero o que eu non lle permito é que veña aquí a enganar a xente e decir falsedades. Vostede dixo aquí que o mexilón en fresco era o que maior valor engadido dá ao sector. E que a máxima responsable da Consellería do Mar sea capaz de decir isto aquí, cando os datos somos que son, é tremendo, porque non só que vostede engane, é que descoñece a realidade do sector. Mire vostede, no 2012 se venderon 62 millóns de euros de mexilón fresco, era un total de 147.000 toneladas. No 2006, 71 millóns de euros con 170.000 toneladas. Menos toneladas, máis ingresos. Donde está o valor engadido da mellora do mexilón fresco? Donde está esa realidade? Como vostede pode incluso recoñecer aquí públicamente que descoñece a realidade do sector? Síntome abrallado pola súa incompetencia. Abrallado porque non sea capaz de poñer encima da mesa un mínimo de autocrítica e de mecanismos para solucionar un problema provocado pola súa xestión. Provocado pola súa incapacidade para articular mecanismos que permitan planificar a producción. E non se escude, porque vostedes ponen en palabras da oposición cousas que non dixemos. En ningún caso, ningún membro da oposición dixo nada sobre os profesionais do Intecmar. Non é certo, nós non cuestionamos a profesionais do Intecmar. Cuestionamos a falta de recursos e de capacidade técnica que se dá ao Intecmar por a súa decisión. Pero incluso chega o portavoz do señor Balseiro a mentir. E di aquí que se fixeron durante aquel fin de semana mostraxes, cando a directora do Intecmar na comisión dixo que se había feito cero durante ese fin de semana. A directora do Intecmar, que pasa? Que o señor Balseiro non estaba na comisión. Veo despois e alguén lle pasou malos datos. Pero foi a propia directora do Intecmar quen dixo que durante ese fin de semana non se fixeron mostraxes, o que provocou que 1000 mariscadoras da ría de Noia tuveran que perder o seu día de traballo e tirar o mar a producción, para que se morrera. Esa é a realidade. Por tanto, non veñan a enganar a ninguén. E di o señor Balseiro que todos temos pasado e o que ve presente. Por desgracia ten presente. Presente no Concello de Sanxenxo, presente no Concello da Illa de Arousa, con xente que dice que non vai abandonar o trabajo de contrabando, porque é normal, parece ser, incluso na fila do Partido Popular. Presente no Concello de Santiago de Compostela, presente en Valencia. Ese é o presente do Partido Popular. Por lo tanto, cando falemos de pasado, falemos. E digamos claramente onde está cada un. Pero aquí estamos ante unha situación de drama social para a xente do mar e vostedes miran para outro lado. 15 días despois de que eu lle solicitase como máxima responsable da Consellería que cuantificase a realidade do sector, non o teñen feito e pretenden que o faga a oposición. Vostedes, como máximos responsables, deberían de ter a día de hoxe feito esa cuantificación. Como é posible que veña vostede aquí a facer unha comparecencia sin coñecer cales son as perdas do sector? É que non existe. É que non hai perdas no sector. De que estamos a falar? De que estamos a falar? Para rematar, nosotros somos proactivos e volvemos a insistir. Hai que investir en predecir estas situacións para que non se volgan a dar. Hai que investir en programas de investigación que permitan que cando se dá esta situación se poida solventar. Pero sobre todo, non estamos falando solo de compensacións, que é o que dio a norma da Unión Europea. Non falamos solo de compensacións, falamos de axuda ao sector que agoniza e un sector que é fundamental para a nosa economía. É fundamental para a nosa economía. Pero vostedes, aqueles sectores que son fundamentais para a nosa economía, os matan. Matan o Museo Muxiloeiro, igual que matan o Naval. Eso sí, dentro de pouco utilizarán as centenares de policías que hoxe protexen a estes parlamentarios da xente do común, non sei por qué, para protexer o Museo Muxiloeiro cando acabe con el tamén. Mas nada, moitas gracias.